De moitos concellos que eu conozo é un concello nese sentido exemplar, no sentido en que tanto no pequeno comercio como na hostelería estánse cumprindo a rajatabla os protocolos, a xente estáse portando ben, está andando con mascarilla, cumplen as distancias de seguridade. Entonces, ahora mismo, pois, o mensaje que sí quero mandar é que Santa Comba é un sitio seguro. Santa Comba, ahora mismo, tanto co traballo da Guardia Civil, Policía Local e, sobre todo, xa digo, o que é o pequeno comercio que se está comportando dunha maneira excelente, pois desde aquí mandar un mensaje de tranquilidade que a xente sí pode asistir aos comercios de Santa Comba a facer a súa vida de todos os días sin ningún tipo de problema, porque me consta que se están cumprindo per a rajatabla o que, bueno, as medidas de seguridade, non? O único que pido, e iso pido sempre, pois é iso, non? Responsabilidade, intentar, pois, cumplir co que nos mandan desde Sanidade, que se está facendo, pero, bueno, si estou vendo, é verdad que para min, pois, neste momento é duro, non? Porque realmente estás vendo que a xente, pois, sal menos á calle, por unha parte normal, bueno, ten o seu medo, pero sí mandar o mensaje de que todos temos que axudarnos uns aos outros, evidentemente, e ahora mismo, pois, o comercio de Santa Comba está pasando un momento outra vez complicado, e insisto no mensaje, é dicir, que podemos salir con precaución, con cautela, pero que se pode salir e que se pode pois facer unha vida dentro do que é esta situación, pois unha vida máis ou menos normal, non? Tampouco coller, bueno, como se está facendo, parece que Santa Comba ten pois un problema moi grande, resulta que vamos a outro concello do lado que parece que está mellor, pois máis longe da realidade, é dicir, se ahora mismo é un sitio seguro, ese é Santa Comba, vamos, para consumir, para facer unha vida normal, e iso sí que me consta a min porque vas aos pequenos comercios, vas por aí e ves que as medidas de seguridade son, vamos, excelentes e que se están comportando dunha maneira exemplar. Por iso animo a xente a que siga ca súa vida normal e que non marchen a outros lados, porque sí que poden ter máis riesgo ao mellor noutros concellos que non están dando tanta información, pero que están ao mellor igual ou seguro que peor, algúns por desgracia, peor que a Santa Comba.